Nova edición da campaña Nas súas mochilas o seu futuro da Fundación Amigos de Galicia, unha iniciativa coa que a entidade busca facilitar que os nenos e nenas de familias en situación de vulnerabilidade dispoñan do material necesario para afrontar o inicio do novo curso escolar. Esta iniciativa ten como fin recaudar material escolar novo para nenos e nenas de familias en situación de vulnerabilidade e así poder cubrir as súas necesidades educativas ao longo do ano escolar. Pois atopamos aquí precisamente no Centro Comercial Pontevella porque é un punto de recollida de material escolar, hai puntos habilitados no propio centro comercial. Na mesma cidade tamén dispoñemos da nosa oficina para o deposto deste material escolar e tamén hai diferentes opcións a través da nosa web, que sería a compra dunha mochila virtual a través da cal hai diferentes importes, infantil, primario ou secundaria, e a persoa segundo a mochila que compre, logo a entidade será entregada a un menor segundo a etapa escolar que fose adquirida. Tamén entregando un poquinho material escolar nos puntos de recollida ou a través da página web comprando directamente. Agora, despois das vacacións e demais, comeza o curso que é un peso moi importante para as familias e, sobre todo, para as familias con máis vulnerabilidade económica. Este tipo de iniciativas, reforzan os medios que teñen de cara a que ese inicio do curso, entre libros, material escolar, material incluso digital, que fai falta moitas veces, pois sea unha axuda nos aproveitando que no centro comercial ve moita xente que tamén fai as súas compras relacionadas co inicio do curso, co principio do... Eu sempre digo que o ano empeza en setembro tamén, para moitas cousas, pois aproveitamos este fluxo de xente que ven moito ao centro comercial, o hipermercado, na planta baixa. A iniciativa desenvólvese do 13 de agosto ao 9 de setembro, tempo no que se recollen as mochilas e o material escolar novo.